Pois saben que son eses temas que saímos á rúa e a xente sabe pois de que falamos, Sabe Héctor. de que falamos porque seguro que a sufriu, e se non a sufriu, coñece alguén que a sufrira. Pero que son exactamente, non? Esos sabañóns, as frieiras... Pois aparecen na pel, especialmente ademais nesta época, de máis ou menos empezan a aparecer en outubro, novembro e chegan hasta abril máis ou menos. E como é o seu aspecto? Teño que contarche, Rocío, que o perfil clásico da persoa que sufre sabañóns ou frieiras é muller, nova Son me das disgustos e con baixo peso corporal, porque realmente ten normalmente mala circulación. E por esa mala circulación precisamente é polo que aparecen, porque cando nos expoñemos a pel a ese frío, a esa humidade intensa, pois que aparece? Os vasos das mans, das orellas, do nariz e das dedas dos pés contraense moitos e a pel sufre como unha especie de alerxia ao frío. É algo así como unha especie de alerxia. E que o que pasa? Que aparece na pel este tipo de lesións. Vemos unhas lesións vermellas ou incluso amoratadas tamén, que están sobreelevadas tamén, están un poquinho elevadas, pican e doen. E por eso ás veces pensamos, bueno, algo que me picou, unha erva, algunha alerxia de contacto, e non, en realidade son as frieiras. Pero cando adoitan aparecer? Pois especialmente cando estamos expostos a moito frío, a moita humidade e durante moito tempo. É dicir, claro, saímos á rúa ou imos traballar ao campo, están a pel exposta a ese frío, a esa humidade intensa, os vasos sanguíneos da pel contraense moito e aparecen esta especie de lesións que non é algo grave, non é algo moi importante, pero molesta, e molesta bastante. Claro, pero que favorece que aparezan? Porque igual a xente nos está escoitando e di, a ver, eu traballo pois moito ao aire libre, podo sufrir de frieiras? Pode sufrir de frieiras. Si é certo que hai unha serie de factores predispoñentes, como pode ser xa ter mala circulación, ter diabetes, ter problemas de circulación tamén, ou ter enfermidades autoinmunes tamén, todo isto vai predispoñer a ter máis frieiras, pero, aínda que non teñas ningún problema destes, se traballas moito ou estás moito tempo fora da casa con ese frío e con esa humidade, pois poden aparecer, como digo, non son nos dedos das mans, senón tamén nas dedas dos pés, nas orellas... Nas orellas tamén? Nas orellas e no nariz. Eses sabañóns, esas frieiras que estamos vendo, claro. E como as tratamos, Héctor? Que facemos? Se dis que pican, que doen? Claro, pican, doen, por eso que se vai normalmente é unha crema. Das unha crema para que este tipo de lesións, que ademais hai que evitar rascar, porque sí que é certo que pican, a xente tende a rascalas e cando rascamos podense infectar porque podense facer unha ferida. Entón, por eso sempre temos que hidratar ben a pel e cando aparece a frieira, pois unha cremiña especial que nos van recomendar na farmacia para tratar e para que baixe esa inflamación e calme esa picor, esa dor. Nunha semana, dúas, desaparece. Claro, se che ia decir, aparece a frieira, non? Por estes factores desencadeantes, e cantos días lle temos que botar de paciencia? Pois máis ou menos, se temos sorte, unha semana, se temos peor sorte, 2 semanas, pero normalmente é o tempo no que soen aparecer. Cando tamén se complican máis as frieiras? Cando temos esa lesión, chegamos a casa, ai que frío teño, ai que frío fai, trae para aquí a que leva o radiador e meto as mans ali a quentar rapidamente. Entón aí é cando aparece a dor, aparece a inflamación, porque buscamos esa... Voume quentar aquí rapidamente, pégome aquí o radiador, ollo, porque se producimos ese cambio brusco de temperatura de moito frío a moito calor, temos máis probabilidades de que aparezan. E por que temos estes alimentos aquí, Héctor? Porque outro xeito de previlos tamén. En serio? Por qué? Porque ás veces estas frieiras aparecen tamén por un déficit vitamínico, non só por un problema de mala circulación, senón tamén por falta de vitaminas, vitamina especialmente C e vitamina D. Por eso temos o aceite, temos o brócoli, como non podía faltar, temos tamén froitos secos, temos por aquí pois améndoas, son alimentos que nos poden favorecer ese reemplazar ese déficit vitamínico que igual temos. E logo outros que temos que evitar, como son, por exemplo, o alcohol, o café. Por qué? Porque eses son alimentos que provocan vasoconstricción, é dicir, provocan que teñamos peor circulación, e se xa a iso lle sumamos a humidade e o frío, pois máis probabilidades de ter frieiras. Pois os sabañóns, as frieiras, este tema do que todos adoitamos falar ou que todos temos na cabeza, pois porque se producen ou como se curan, e hai tamén moito mito. Así que se che parece, Héctor, imos ir repasando creencias destas adquiridas sobre as frieiras para ver se son certas ou non. A ver, imos ca primeira. As frieiras só afectan as persoas maiores. Claro. Isto será verdadeiro ou falso? Veña, voume mollar. Veña, a ver. Pois eu, a priori, sendoche completamente sincera, diríache que sí, que eu pensaría que sí. Pois para nada. Si é certo que teñen máis propensión,
circulación. Por qué? Porque normalmente teñen peor circulación. Se temos peor circulación, xa vimos que teñemos máis probabilidades de telas, pero non é algo exclusivo da xente maior. Podes ter 15 anos que se traballas ou estás fora moito tempo, coas mans moi frías, con moita humidade, tamén podes ter frieiras. Pero, como dicimos, máis probabilidades sí por esa peor circulación. Por esa mala circulación. Veña, imos con outro mito. As frieiras son contagiosas. A ver, aquí diríache que non. No, para nada. Non podemos estar tranquilos. Si é certo que como un problema de pel aparece na pel e ademais é moi visible, ás veces estas cousas de pel dan como reparo, non? Ai, Dios, mira que ten aí, non lle toco a man, non vai a ser que me contaxe, porque pensamos que algunhas cousas poden ser un fungo ou algo así. Claro, e hai certas cousas que si contaxan, pero cousas como as frieiras ou mesmo a psoriase tamén, que é moi visible, non contaxa, así que para nada. Pois sigamos sendo empáticos e cariñosos ca xente en toda a situación. A ver, máis, as persoas con mala circulación teñen máis risco de sufrir frieiras. Pois correcto, non? Correcto, claro que sí. Xa estábamos un pouco explicando eso porque si temos peor circulación, moito frío, moita humidade e logo, sobre todo, ese requencemento rápido de ai, cheguei, abrázome aquí o radiador para entrar en calor, ollo, porque poden aparecer. Vale, último mito, dime que hai, a ver calé. Ah, non, WhatsApp, que xa nin escoito, señoras e señores. Consultas de WhatsApp para Héctor Castiñeira, 1:19 minutos. A ver, que nos preguntan sobre este asunto. A miña nai dicíame que se poñían as mans na lareira e íame sair frieiras, é verdade? Totalmente certo, que decíamos eso de que chegas de fora, tes moito frío, humidade, encima empeza en esta época xa este frío, onte en Lugo tiñamos 4 graus pola noite, así que nada, chegas, voume abrazar aquí, entrar en calor, ollo, non vamos facer isto porque é moi probable que salga, que como decimos, non é algo grave, pero sí moi molesto. Pois a quentarse aí de xeito progresivo. Mais preguntas. A ver, que nos consultan, a ver. Séguenme saindo lesións na man a pesar de usar luvas térmicas. É normal? Que interesante. É interesante porque neste caso non debería. Por eso temos aquí toda esta roupa de abrigo, porque temos que abrigarnos ben e evitar ese frío, esa humidade. Se lle seguen saindo lesións, ollo, porque igual non son frieiras. Igual é outro tipo de lesión da pel que é similar ás frieiras e por eso aí teríamos que velo e teríamos que consultalo. Porque se temos a man quentiña, non deberían sair, así que igual é outro problema de pel. Igual é outra lesión. Veña, imos co último WhatsApp. As frieiras poden chegar a infectarse. A frieira por si mesma non, como decimos, pica, doe, está sobrelevada, molesta, pero en principio non se vai infectar. Cando se vai infectar? Como pica, estou rascando, ao final estou lesionando a pel, estou abrindo aí portas a que entren bacterias e microorganismos e si se poden infectar. Así que a nada de rascar e botar a crema que nos dean na farmacia. E todas as medidas preventivas.